O Groen Santa Baia regresa á competición logo do recente triunfo na Copa do Rei 3x3. Os boirenses afrontan a xornada 7 da Liga Nacional co obxectivo de acadar o terceiro lugar da clasificación xeral. Esta fin de semana regresa a Liga Nacional 3x3, onde a única representación da comarca é o Groen Santa Baia. Os boirenses volverán a vestirse de curto na competición logo da última xornada disputada o 25 de xaneiro no Escorial. Sen embargo, máis recentemente, o pasado 16 de febreiro, o conxunto proclamouse campeón da Copa 3x3 que se disputou nas Palmas de Gran Canaria. O Santa Baia afronta agora a 7ª xornada da Liga Nacional cun gran sabor de boca e con gañas de superarse a sí mesmos. Por iso afrontan a volta á competición co soño de vencer nesta parada que se desenvolverá en Almansa. Os boirenses xa coñecen o seu camiño para loitar polo triunfo en Albacete. Están enmarcados no grupo B e veránse as caras co People Center, Maresme e Ceuta 3x3. Outro dos objetivos que quere cumprir esta fin de semana o Groen é arrebatarlle o terceiro posto da xeral ao People Center, rival na fase de grupos. Agora mesmo os do Barbanza son cuartos, o ter 86 puntos, mentres que o conxunto valenciano e recente campeón da Liga conta con 88. O pabellón polideportivo municipal de Almansa será o epicentro do 3x3 nacional, ou será sede desta 7ª xornada da Liga, onde se darán cita 14 equipos. Dende o sábado que se inicia a competición ata o domingo, cando se coñece o gañador, esta disciplina será protagonista.